Bueno, pues vamos a comenzar a este pleno de este lunes 2 de marzo, pleno ordinario. Os siguientes puntos no nos dieron. O primeiro, dar conta dos informes de intervención e tesorería sobre o morosidade. Cumprimento dos plazos previstos legalmente para o pagamento das obrigas do terceiro trimestre de 2019 e cumprimento dos plazos previstos legalmente para o pagamento das obrigas do cuarto trimestre de 2019. Quero pedir a palabra un momento. Isto é a conta. Pero quero pedir un momento a palabra. Porque nos constanos que nos faltan as actas do pleno anterior, e según o artículo 42 do seu ordenamento, tínhamos que ter de algún punto dos primeiros puntos do orden do día as actas, a aprobación das actas dos plenos anteriores. Artículo 42, o ordenamento dos plenos. Sí, pero o da extraordinaria está. Non está da ordinaria. O ordinario máis extraordinario. Estuve dos plenos anteriores. Pero estuve o señor secretario. Aprobar un pleno despois a vulnerar, aprobar un ordenamento despois vulnerar, xa me parece... Pero bueno, no é similar tampouco, nosotros pero hai outras ocasións. Non, dixo que foi ilegal. Non digo que ele estuvo de baixa, me parece moi formal. Non sei, dixemos que tuvera isto, pero que en este caso estuvo de baixa bastantes días. E el día que llegué... No, pero o electrónico está entra para facer o que faga as funcións de secretario. No, está de baixa. No, eso no es cierto. A ver, te lo digo, te lo comento. El acta, como intervine yo, tengo que firmarla yo, no era por otra cosa. En cambio, a extraordinaria está feita. Por eso non sei por que non se trouxo. Non sei, eso sí que non sei. Por el orden, para que vean aprobadas. Vale, bueno, pues é un motivo. Eu falei, comentámoslo arriba, entonces dixen a extraordinaria está feita. Estaba Ángel de secretario. Fixo a súa acta do seu pleno, do que ele participou como secretario. E en este caso está respondendo o señor secretario porque estou de baixa, non pudo facer. Pensei que era a palabra que se quera referido ao punto, non é iso. Vale. Non, pero por que está dicindo o secretario. Está dicindo por ese motivo. Non é que se aprobe, sí. Claro, queda pendiente para ir aprobando por orden. Perfecto. Vale. Bueno, pues pasamos entonces ao punto número 2, que son mocións. Unha moción do Grupo Municipal Popular para instar ao Goberno a guarda de veta pendiente de Galicia. Non está lelo, non? Lela non, que non la defenda. Sí, no, que queremos que o Goberno Central nos pague esa que teñen con Galicia e con outras comunidades autónomas. E queremos que nos manden o dinheiro, lógicamente, e por eso queremos que canto antes mellor, porque eu creo que é bonito. Entón, bueno, unhas decisións que corresponden, que son trascendentais para nós, para aquí, para Galicia, que non se paga, todos sabemos que ese dinheiro que falta, que se pagou daqui e que, por lo tanto, fai falta. Por eso pedimos que non lo den, porque pertenece a Galicia, non é por outra cousa, non é caprichosamente. Entonces, bueno, eso o dinheiro xa está lá, xa se mandou para lá, e ese dinheiro, por lei, temos que devolver, pero bueno, poñen moitas trabas aí a varias comunidades. Por eso pedimos o apoio aquí. Alguén dice algo disto, non? Terá que intervir Begoña. O artículo 56.3 di que primeiro é o grupo misto. Vale. Pois acabar primeiro, non? Aprobamos o ordenamento, non o sabe? Sí, pero digo, si queren dicir algo, que sei que non dicía nada, dáballe a palabra a usted. Non, probablemente viñas que primeiro, pues estaba esperando. Pero por eso. Vale, vamos a ver. Ahora, de repente, o Partido Popular acordoulle reclamar estes millóns cando esta deuda provén de un cambio legislativo que se operou cando estaba o goberno europeo, no goberno do Estado, e en concreto do famoso ministro Montoro. Entón, esa deuda é responsabilidade do seu partido político, que agora, de repente, cando non ten o goberno do Estado, acorda de reclamala. Por outra parte, dentro do legal, vamoslle insistido o presidente da Xunta moitas veces de que se deixe de mandar cartas e que reclame pola vía judicial, como parece ser que de repente se acordou de facer. Por tanto, a nos o que nos parece é un cambio propagandístico, de repente agora se acordan de reclamar
E máis, cando ustedes mismos aquí, cando nos traemos unha cuestión de política xeral, nos din que non é o ámbito adecuado para reclamalo, porque non lle interesa ao Concello de Rois, e de repente, cando lles interesa a ustedes políticamente, pois sí que atraen. E logo, por outra parte, que non se mete no fundamental, que é o cambio no sistema de financiamento autonómico, que era o que se debería reclamar, para que non se den este tipo de problemas. Por tanto, nos, en principio, nos vamos a abster. Non porque non estemos de acordo, que sí que xa reclamamos no Congreso, que se devolverán estes cargos, sino porque a culpa principalmente do goberno do PP, tamén agora mesmo en parte tamén do goberno do PSOE, pero nos presupóns estamos a favor de que se reclamen, que se cambie o modelo de financiamento autonómico, pero non estamos a favor desta moción. De eso de que sí que interesan, porque si é interesante para nós, porque lógicamente dese diñeiro nós tamén participamos nesos fondos, non? O noso concello, nosas veciñas e veciños, co cual creo que é interesante. Díganme. Sí, vai un pouquiño tamén no sentido do que di Begoña, de que, bueno, é un pouquiño tamén facer demagoxia. Este é un problema que procede do Partido Popular. Eu vou facer unha relación dos feitos que realmente ocurriron, que foi que no 2017 as comunidades autónomas recibiron entregas a conta por 12 meses de IVA. Sin embargo, un cambio normativo do ministro Montoro, do Partido Popular, do Executivo de Mariano Rajoy, fixo que en términos de caixa só recibiran 11 meses. Eso é o inicio do problema. En 2019, cando se fixo evidente a existencia dun problema dos efectos negativos da medida do Partido Popular, o goberno do PSOE propuxo no Congreso dos Deputados un cambio legal para que en términos de caixa se contabilizasen 13 meses e así compensar o mes perdido do ano 2017. As comunidades autónomas recoñecen que esa era unha boa medida. Sin embargo, o que dixo o Partido Popular, e leo literalmente, foi o seguinte: desafía al sentido común la treta contable de intentar cambiar la fecha de pago del IVA para tener 13 meses de ingresos. Pretender desde el Ministerio de Hacienda que una anualidad cuente con 13 meses es imposible. O PP non só vetou a proposta do Partido do PSOE, sino que con ese veto fixo que non se lhe poderan pagar antes de finalizar 2019 a anualidade que estaba pendente de pago. O plazo para a liquidación do IVA son 2 anos. Finalizado 2019, prescribeu. E agora hai que buscar solucións para intentar pagarlle eso, solucións dentro do ámbito legal para intentar pagar esa anualidade que estaba pendente. E o que fai o Partido Popular é facer demagoxia en vez de buscar solucións conxuntas para intentar solucionar este problema que ustedes xeraron. Como que será? Non está cobrando desde 2012, e a moción de censura. Isto acabo de explicar. Bueno, claro, sei, En 2017 o señor Montoro o señor sabe que non paga porque non lle aprobaron o presupuesto de 2018. Estou en posesión da palabra. Señor, estou en posesión da palabra. Entonces, nos, esta moción, xa lle digo, parece unha moción hipócrita que se trae aquí, como están trayendo moitas outras. Entonces, nos o que queremos é introducir unha emenda. Señor secretario, así unha copia cada un, así unha señora alcalde, por favor, ese ratito. Unha emenda que corrixe un pouquinho esta moción que ustedes nos presentan porque non consideramos que non é acorde á realidade dos feitos que ocorreron. Entonces, nos queremos saber se nos aceptan esta emenda. Non aceptamos. Estou acabando de ler o Votamos que pon aquí. Sí, Chegamos a votar. Sí, pero votamos la cando sea todo xunto. Isto Entonces, non acepta Pero emendas, considera que isto non é real. Quere seguir facendo demagoxia. No, demagoxia fai non sei. Eu non fago demagoxia. Hombre. A relación dos feitos reais que ocorriron. Mire, ustedes acordan, dixo a señora Begoña, ustedes acordan de reclamar o IVA agora. Xeran o problema e despois reclaman o IVA a outra. E por encima vetan as únicas solucións que había para intentar pagar ese IVA. Mire, en agosto de 2018, xa o presidente da Xunta lle advirteu á ministra de Hacienda do impacto sobre o sistema de financiamento autonómico que tería a mudanza da xestión do IVA. E nos pagamos a que a Galicia 7 meses e non 12. Non nos metamos en outros vericuetos, simplemente sea a realidade. Que a nós nos debemos 12 meses. E foi porque se lle advirteu. Se non se lle advertira, diríamos, non se lle advirteu. Nós o que queremos é que nos paguen os 12 meses. E nada máis. E, lógicamente, como non tiñamos presupuestos aprobados e tiñen aí unha atrapallada toda feita, pois, ao final, a conclusión é que varios gobernos de autonomías de España
incluída a galega, que é a que máis, lógicamente, máis me preocupa, porque entramos nos nosos concellos, pero bueno, en general, todas as persoas que paguen impuestos queren tamén recibir vía outras cousas o que pagan de impuestos, non? E non hai dereito a isto que se paga que non nos lo repercutan, que non nos lo fagan chegar. E é por ese motivo. Eso é o que non se incluye a recaudación, porque era un tema contra o fraude, precisamente. E dixo que non fixera eso nese momento, que tiña que esperar para poder revertir esa cantidad de dinero. Requeren que non, pero son non solamente. E iso viño indo na radio que hai outras comunidades que teñen problemas. En Valencia, temos Extremadura e outra xente, vale, que non son de outros colores políticos, precisamente, que hasta non son do PP, pero tamén non están moito de acordo. Non vai facer un sistema de reparto equitativo nos impuestos, a forma de recaudar ou a forma de financiar as autonomías. Ese é un tema máis complejo ou cando decidan facelo. Nós o que queremos é, por eso traemos esta moción, que nos paguen, que hai un diñeiro que nos pertenece entre as veciñas e os veciños de Arroio. E eu defendo eso, que nos manden o diñeiro a Xunta que revirta, lógicamente, en obras en beneficio dos veciños e das veciñas. Nada máis. Se usted ahora diga o que queira, pode traer aquí a emenda transaccional si dice que realmente sería unha maravilla que lle manden o diñeiro cando ustedes queiran e que non temos razón a pedir. Pois non. No, señor alcalde, non está dicindo eso. Nos estamos dicindo que esta moción traémola así e quero que a voten así. Señor alcalde, xa sei, por non eso estamos dicindo que non se nos paguen os cartos que se nos deben, sino que hai que buscar resquicios legales porque, como ben sabe, prescriben a liquidación do IVA. Entón, agora hai que buscar resquicios legales para intentar pagar ese IVA que se lle debe ás comunidades autónomas porque o PP que o deixou de pagar no 2017. Pero vamos a ver. Entón, o que non pode facer o Partido Popular é vetar todas as solucións que se están propoñendo. Pero solucións por que? Que solución é eso? O de pagar 13 no no 2019. Pero que solución é esa? Que paguen unha vez e que non... Ora, din as comunidades autónomas que era unha boa solución. Ese goberno que temos o Partido Popular, as comunidades autónomas que era unha boa solución. Nada, eso non é unha boa solución. Nada máis. Existen outras propostas que se están tramitando, que se están facendo, e ustedes siguen vetando. Que nos paguen vetar. Que nos paguen. O que vexo que utilizan isto de maneira, ou é a miña opinión, dunha maneira partidista. E a mí parece unha irresponsabilidade. Partidista? Usted non quere que nos paguen? Usted non quere que nos paguen? Usted non quere? Eu acabo de dicir moi claramente. Eu quero que nos paguen. Eu quero que nos apaguen. Pero seguindo os procedimentos xurídicos legais. Ustedes consideran necesario reclamar pola vía xurídica? Reclamen pola vía xurídica se o consideran, pero tamén, despois, cando se sepa, realmente, se tiñan razón ou non tiñan, se lles ven en contra, asumen as consecuencias dos seus actos tamén. Porque ustedes tamén, vixo eu, que fan as cousas e despois escóndense. Non, hombre. Co do AVE pasou algo semejante. Veña, sí. Xa Abel Caballero prometeu AVE no 93. Venga, hombre. Se leu un informe de Hacienda como se leu. Que me veo a decir. Estaban ustedes facendo co do AVE un montón de demagogia. Igual que agora están facendo con isto. Pero que me está contando a mí si está documentado nos periódicos? Era Soto alcalde, cando estaba ele ali, ese señor. E dixo eso. Aí tes, que hai que buscar. Os que da prensa ven. Entonces, caerame que... É como a mellor que xa... A nivel do SOI... Usted sabe perfectamente cando foi a sucesión dos feitos reais. E se non é mellor que os busque os estudos. A nivel do PSOE deixe estar, que non me ten nada que... Si, así lle vai a un, así lle vai a un, si, non se preocupe. Vai a ver pronto como vai a ir o PSOE. Non xa veremos. Bueno, por eso, xa veremos. Bueno, o dito, nos rechazamos a emenda e votamos, lógicamente, a moción. Nos aceptamos e votamos a favor da aceptación da emenda. Mejor votamos primero la mía. Sí, nos non votamos. Nosotros en contra de la Que? A emenda, se non acepta o con a moción, non hai que votará. Non, pois non votamos. Digo, se non se No, acepta... eu preguntei antes se querían votar. A emenda. Sí, no, é certo que está dicindo que, bueno, se ustedes non aceptan, se non aceptan. Non se vota, pero antes preguntei e dixo si votamos. Por eso estábamos votando. É igual, o efecto é o mismo. O efecto é o mismo, sí, porque ten maioría, entonces. Pero algún día deixará. A mellor algún día deixará de ter, pois a mellor hai que falar as cousas máis. Sí, pero está algo lejano ese día. Sí, pero bueno. Nunca choveu por unhas campanas. Sí, aquí choveu unha temporada tamén. moción votamos. Sí, votamos a moción. A favor. Nos a favor.
Mas en contra. Abstención. Vale. Bueno, pois outra moción que é do Grupo Municipal Popular con motivo do 8 de marzo. Bueno, penso que é de todos ben sabido, que non sei se a súa moción vendría a se refería ao mellor o 8 de marzo. Non era outra cosa. Non digo eu, por nada. Era para saber. Bueno, eu creo que ao final podemos o que sería a proposta de acordos, que eu creo que é o mellor, que instar ao Goberno do Estado a aprobar o novo Plan Estratégico de Igualdade de Oportunidades 2019-2022, que será tamén un instrumento para dar cumprimento á Xenda 2030 para o desenvolvemento sustentable. Promover o plan contra a brecha salarial en España e impulsar a efectividade do principio de igualdade e remuneración por razón de sexo. Impulsar o Pacto Nacional para a Conciliación Laboral e a racionalización de horarios para favorecer a conciliación da vida laboral, persoal e familiar. Desenvolver unha estrategia nacional para impulsar as vocacións STEM entre alumnas que incluyan, entre outros aspectos, impulso das materias STEM na educación e programas de formación profesorado para mellorar o aprendizaje dos materiais STEM. Posta en marcha das iniciativas para a formación de mulleres en habilidades STEM no contorno do rural, mellorando a súa formación no ámbito digital, acceso a novas tecnologías e uso de redes sociales. E instar ao Goberno da Xunta de Galicia e dos competencias das comunidades autónomas de Galicia levar a cabo as accións necesarias para conseguir un objetivo fundamental, a igualdade retributiva das mulleres en todos os ámbitos, tecnolóxico, cultural, deportivo, etc. Elaborar un programa para o fomento das vocacións STEM, ciencia, tecnoloxía, inxeniería e matemáticas, entre as nenas e mozas para pechar unha fenda de xénero nestes estudios e incrementar a presencia da muller nos ámbitos científicos e tecnolóxicos de Galicia. Fomentar e incrementar os programas de alfabetización digital das mulleres maiores e especialmente aquelas que viven no medio rural co objetivo de mellorar o manexo, as súas habilidades, o manexo e as súas habilidades no uso das novas tecnoloxías. É por ese motivo polo que aproveitamos o 8 de marzo e pedimos eso, o seu apoio a esta moción. Teño xa a palabra, entendo. Sí, sí. Vamos a ver, xa en outras ocasiones falamos deso das políticas en materia de igualdade que se levaban a cabo dentro do Concello e que esperábamos que non se limitara a que foran datas señaladas, senón que foran políticas máis continuadas ao longo de todo o ano. En todo caso, o contido da moción está ben, aí parece correcto. Chama a atención de que se centren tanto no tema tecnolóxico, porque o mellor, non sei porque este ano se acordaron diso en concreto, pero bueno, está ben, o mellor algo que fora un pouco máis xenérico desde o punto de vista da igualdade, por exemplo, o punto este que fala da eliminación da brecha salarial en todos os ámbitos, non solamente no tecnolóxico, pois me convence máis, e me chama a atención que, de feito, que por unha vez se aveñan a instar ao Goberno da Xunta a facer algo. Entendo, por lo tanto, que é unha materia que tamén está pendente por desenvolver por parte do Goberno do Partido Popular e me congratula que de repente agora se acorden de poder reclamarle ao Goberno da Xunta sin ningún tipo de problema que faga algo que ten pendente de facer. Nos imos a votar a favor. Cedo a palabra a Patricia. A moción que presenta o Goberno do Partido Popular é unha moción preciosa, de consumo fácil e un bonito tuit. Pero eu non podo aparentar que algo que me importa demasiado non me importa.
Por iso, cando vexo esta moción, o único que son capaz de ver é un maltratador que lle pega a súa muller porque a quere. No que levamos de legislatura sentime maltratada como muller dende o inicio. Non esquezo os machos alfa, que supoño plantaremos agora nas hortas para que aumente a natalidade de Rois. Non esquezo a violencia feminista que sufren os nosos concelleiros. Non esquezo que para ser víctima temos que estar mortas. Non esquezo a primeira moción que defendín, a adhesión á campaña en negro, na que votaron en contra porque consideran que xa están facendo suficiente. Suficiente e violencia de xénero na mesma frase. Segunda moción que defendo, elaboración dun plan municipal de igualdade vencellado á formación do persoal e da corporación. Votan en contra porque o plan teóricamente se está elaborando dende o mes de agosto e o persoal e os concelleiros e concelleiras do Partido Popular están xa formados na materia, feito que nos demostran cada día. Tampouco esquezo que despois de 12 anos no goberno, 13 casi, decidan elaborar un regulamento orgánico municipal e o fagan só para os concelleiros da corporación. E cito literalmente o artigo 1 do mesmo. Este regulamento orgánico establece o estatuto dos concelleiros da corporación. O presidente do pleno, como home de letras, como nos lembran casi todos os plenos, poderá explicar mellor que a min que cando nos referimos a unha parte do total só se aplica esa parte. Por exemplo, se temos unha clase e decidimos elaborar un estatuto para regular os ollos verdes, non se vai aplicar, por lo tanto, aos ollos marróns nin aos ollos azuis. Por lo tanto, que é a corporación? Se a corporación somos os concelleiros e concelleiras, se regulan o estatuto dos concelleiros da corporación, que implica? Pois que as concelleiras non se nos aplica. Por lo tanto, que nos deixen fora da regulación ás concelleiras libremente elixidas polas veciñas e veciños de Rois, que xa isto máis feo, por parte do goberno municipal. Somos tan pouco importantes que ni nos regulan. As mulleres nacemos mamando princesas que buscan o seu príncipe azul que lle salva a vida. E temos que vivir loitando por unha desaprendizaxe de todo o aprendido. Temos que explicar cousas tan simples como que non é non, e que non somos princesas, e que non, que cada viña non estou máis guapa. Por iso, nós non apostamos por esta moción, porque carece de implicación e porque é un sinsentido. Pero, para salvala, porque é un tema importante que nos afecta, presentamos unha emenda transaccional na que queremos que o goberno do Partido Popular de Rois se inste a eles mesmos a consecución dunha igualdade real e efectiva entre homes e mulleres no termo municipal de Rois. Poñemos unhas accións concretas. A primeira, a corrección do regulamento orgánico municipal para que as concelleiras estemos reguladas, que ainda que consideramos que é un regulamento, mellor ter algo que nada, non? Eliminación da linguaxe sexista de todos os textos municipais e a poder ser dos plenos tamén. Rematar o plan municipal de igualdade e promover actividades que promovan a igualdade e o empoderamento da muller. Bueno, penso que de aquí do que está do que dá a moción vostede non dice nada, simplemente que para decir que non está de acordo, pues, ou que sí, que non o sei, pero me imagino que dá uns razonamientos no que usted se sinte pois nunhas circunstancias que eu non me meto que sean as adecuadas ou non o sei, esas circunstancias nas que usted se ve así, non o vemos así. Usted parece que se sinte unha forma que usted o expresa, que lle pasa algo a usted, non sei, que ten que todo o mundo, pois que hai lenguaje sexista, que hai... Non, ben, nas nosas mans non estamos facendo, sobre todo desde o equipo de goberno, todo o que está nas nosas mans.
todo o que está nas nosas mans para a igualdade, todo o que está nas nosas mans para que non ocurra que nós teñamos constancia se hai algún problema con alguna persona, se temos conocimiento, que lle podemos axudar desde aquí, e eu creo que iso é o que nós desde aquí debemos tramitar. Que usted non este de acordo en determinadas cousas está no seu dereito, pero non nos mezcle a todos nese dereito que usted que é algo distinto. Bueno, se está de acordo en que están facendo todo, supoño que non teñe ningún problema en aceptar. No, estou dicindo que non estamos facendo todos, pero non isto, está o que trae aquí a emenda, que nos está dicindo que vai presidente... Instar a un organismo máis. Isto é outra cousa máis. Isto é outra cousa máis. Instamos ao goberno, Nós estamos votando isto. E usted, si di que bueno, Pisuerga pasa por Valladolid... Bueno, pero non... No, quero dicir, para instar ao goberno do PP que aquí poden facer algo. Pero xa estamos facendo. Pois entón non terá ningún problema en aprobar. Pero si estamos facendo, para que vamos a aprobar? Si xa non estamos facendo. Estamos facendo, de non estamos facendo, non isto solamente, facemos moito máis que todo isto. Pois entón aproba. Vale, pero precisamente, pero non porque usted mo diga. No, porque vostede quere, que porque no, vostede é claro, porque nós vamos por diante súa. Moi, co seu grupo, pero moito máis. Esa é a diferencia de usted, desa queixadizo, dese sistema que non sei a onde conduce, pero bueno, usted sí, pode conducir algo, pero nada máis. Unha retórica que non se basa, nin desvirtúa en nada, esta moción que nos traemos, que é moi importante. E eu, nada máis, ciñese esta moción e nada máis, se non a quera aprobar, non a aprobe, e nada máis. Vale? E nosa emenda, pois desde logo, non a aceptamos. Xa está. E pedimos a votación da... Non se en conta. Nos a favor. Moi ben. A favor. A favor. Xa dixo. Pois pasamos entonces a unha moción do Grupo Socialista sobre a declaración de Castro do Pario e a revisión da declaración de impacto ambiental do 22/2 relativa á línea de alta tensión dos 320 Los Ángeles. Vale, eu creo que todos máis ou menos sabemos cal é o problema, pero non tamén máis ou menos xa sabes de que vai. Entonces nós estuvemos moito tempo analizando que vía podíamos seguir. Para mí, xa digo, desde un punto de vista personal, para mí non é tolerable que por ali pase esa liña. As tres liñas que hai, os tres camiños que se propuxo Red Eléctrica, os tres confluyen aí. Co proxecto actual, os tres irían por aí, calquera que se colla, das liñas alternativas, e para mí non é aceptable eso. Entón, hai que intentar, ou considero que hai que intentar salvaguardar unha zona que para nós ten un valor patrimonial, artístico, paisaxístico, patrimonial enorme. É unha xoia que temos aí e que temos que protexer o máximo que poidamos. Entón, nós o que fixemos foi un poquinho estudiar como estaba a situación e buscar a unha vía e intentar paralizar isto. A vía que encontramos foi un poquinho a través da declaración de impacto ambiental que actualmente está aprobada, pero que podemos pedir unha paralización temporal, o cal ganaríamos un pouco de tempo. O actual declaración de impacto ambiental establece que deberá realizarse un control de seguimento arqueolóxico durante a fase de replanteo e execución da obra, para o cal Red Eléctrica deberá presentar antes do inicio un proxecto arqueolóxico en materia de protección do patrimonio. Vale, entonces, eu xa sei, ou ustedes así mostraron a súa voluntade, e tamén a Dirección Xeral de Enerxía e Minas, por lo menos eso sei na web do Concello, a súa voluntade de un pouquinho de predisposición de atender as peticións dos vecinos da Vila de Castro e un pouquinho traballar para conseguir que a zona do Castro Lupario, tanto Castro como a zona de influencia, se sean declarados DIC, Land de Interés Cultural, o cal me parece moi acertado, e pídolles que intenten, traballen duramente aquí para intentar agilizar isto. A Lei 21/2013 do 9 de decembro de Avaliación Ambiental establece no artículo 44 que a modificación da declaración de impacto ambiental podese modificar para a declaración de impacto ambiental a día coa entrada en vigor de nova normativa que incida sustancialmente no cumprimento das condicións establecidas na declaración de impacto ambiental. É dicir, si conseguimos que o ben
sexa declarado BIC, ou incluso o proceso de incoación do propio ben, iso pode nos levar a unha paralización da día. É verdade que isto quedará, dado que os trámites están todos efectuados e aprobados, o proxecto está moi avanzado, quedaría un pouquiño a decisión da Consellería competente da Xunta de Galicia, pero, bueno, esperamos que habendo un pouco de boa vontade por parte de todos, pois isto supoña unha paralización do proxecto e a elaboración dun novo para que non pase por esta zona. Entonces, é a vía que nós vemos máis, bueno, un pouquiño máis de probabilidades para conseguir paralizar este proxecto. Pedir a revisión do día, conseguir que sexa declarado ben de interés cultural e con esa declaración conseguir que a actual día sexa rexeitada e a nova non lle permita a Red Eléctrica pasar a liña por esa zona do Castro Impario por ser un ben de interés cultural. Porque a incoación, isto sí que me quero referir, na Lei 5/2016 do 4 de maio do Patrimonio Cultural de Galicia establece no artículo 17 que a incoación do procedimento determinará a aplicación provisional ao ben do mesmo réxime de protección cos bens villa. É dicir, no momento que o proceso sea incoado, é dicir, que se comeza o proceso de xestión para conseguir declararlo BIC, terá o mismo tratamento que se fora BIC. Por tanto, máxima protección para a zona. Nos sempre xa nos mostramos favorables cando fomos unha comisión de veciños a falar a dirección xeral, o director xeral e a directora de Enerxía e Minas, e lle planteamos o tema. Agora mesmo estamos facendo unha revisión arqueológica por parte de aquí que encargamos a uns arqueólogos para que fagan o máis pronto posible. Estamos incluso ali a seguir axudando e nós temos tendo en conta do que se nos falou ali, a cousa de momento está bastante parada. Eu penso que calquer medio que nos usemos, a min, xa digo, a min me chamaron o viernes á tarde para decirme o que estaba pasando, que vamos no bo camiño, e é unha cousa que a min sí que me fai ilusión que non veña por ali, lógicamente. Que os veciños plantearon eso como bien de interés cultural. Aquí tamén incluso mandou unha carta ACRE, que é unha asociación que tamén ven dicindo que se veu hoxe, pero a salida é do 20, polo que ven aquí, o 25 de febreiro. A carta que posa, eso é hoxe, o registro. Ben dicindo eso de instar, lógicamente, nos gustaríamos que este aldea toda incluída, porque aí hai os elementos importantes, están en estudio, están facendo actualmente, os estudios incluso das edificacións, de todo o que hai ali, que creemos que é importante para evitar isto que nos puxamos o grito no cielo dicindo isto que por ali que non podía prácticamente pasar desa forma. Entonces, a nos parecenos ben calquer tipo de digamos, de axuda que teñamos todo desde aquí da corporación, e que os veciños cando fixeron, xa falei tamén con eles, dicindo que o máis normal é que o tramitáramos desde aquí, pero bueno, que o fixeron eles, nos apoyamos, lógicamente, que é o meu deber, que se debe ser facer desde o Concello, sempre faz outro tipo, e eu creo que ya hai que dar unha volta a eso para que leve un apoio institucional, que é o ideal, penso eu, que sería o mellor. Entón, a mí, calquer medida que axude a que a línea non pase por aí, é ben recibida. E nos vamos a votar lógicamente a favor con ese tema que estou a decir. Vamos, que se sepa, que non vamos a poñer aquí tampouco, pero que se está traballando en eso, que eu creo que as negociacións van por un camiño e que esta é unha cousa máis para que, bueno, que teña un ben de interés cultural non é malo, ao contrario, para un concello, porque axuda a subir a calquera obra pública, todo eso, son importantes. Ora, decidimos os veciños facer isto, eu posto en contacto con eles cando fomos ali a falar co director xeral, a súa directora, xa digo, pois tamén o vían ben, vamos, que todas as medidas que conleven a que isto non prospere, que haxa un alternativo, porque lógicamente as líneas pasan, porque as luz temos a outros, cada un no seu sitio, como xa teño metido máis dunha vez, ven pola finca de outra xente, non ven pola túa normalmente, non? Pola túa pode pasar un momento. Entón, bueno, simplemente eso, que nos votamos a favor para que
Probablemente vamos a mandarlle a moción arriba, independientemente das negociacións que estamos levando, que xa lles irei comentando na medida que vayan evolucionando para que sean coñecedores das circunstancias que están pasando. Eu xa digo que creo que vai por bo camín, pero bueno, hai que... No, por bo camín non vai, As negociacións sí. As negociacións sí. As negociacións. Vamos a ver se hai unha línea que está trazada, que o Concello de Roi non se entera, e a Consellería tampouco. Non, pero nós fomos a... Está facendo o red eléctrico que quere, non? Non, é que... E non daches permiso para pasar esa línea? Non. Non veches que dá? Non. Aló, se a ti tache pasando... Permiso non, que non depende de nós. Nin cobramos nada por eso. Nin che preguntaron? No, pero nin unha cousa Pois entonces, pasa a industria, non lle decimos, é como patrimonio. Se patrimonio dice que a zona de región... No, patrimonio nada, que patrimonio está dormindo. No, pero... Patrimonio do Castro Lupario xa hai 25 anos que o sabe, Bueno, nos estamos... E habrá incluso documentación ali. Un novo, estamos facendo os informes que contrarreste... O Castro que hai. Eso. Señor alcalde, eu que lle quero incidir, alégrame que estén tramitando a UBIC, eu que lle quero incidir sobre todo iso. Pida tamén a revisión da declaración de impacto ambiental para ganar tempo. Nos, polas informacións que baraxamos e que disponemos, Red Eléctrica ten pensado empezar a finais deste ano a executar o proxecto, porque ten todo en orde. Non está firmado. Vale, queda a aprobación final do proxecto. Pero bueno, pero ten a Xunta non firmou. Perdone. A día de hoxe ten todo tramitado en orden. Tal como ten todo tramitado e todo aprobado, non se lle pode denegar sin ter Pero eso está... Non se lle pode denegar sin ter un razonamento, unha causa para denegar. Pero eso estamos. Por eso nós lle pedimos, axilicen, por favor, a ecuación da zona do Castro Lopario para ser declarada BIC, porque entraría no mismo régimen de protección. A revisión da declaración de impacto ambiental daríanos algo máis de tempo e despois, claro, con un novo BIC, ao declarar o BIC, eso a priori quedaría baixo a decisión da Xunta de Galicia, porque os trámites están moi avanzados, pero esperamos que supoña o rexeitamento da declaración de impacto ambiental e a modificación do trazado por nós subimos aquí cos veciños e nós que temos ese compromiso. Rogolle, por favor, que axilicen, por favor. Temos ese compromiso que para min é un compromiso aceptable, que estaban eles ali testigos comigo. O sea, os que fixeron o informe paisajista de medio ambiente non viron nin o Castro Lopario, nin viron o Pero bueno, contra eso é o que se está recurrindo o Iglesias. Pero vamos a ver. Eso non estamos recurrindo todos de pipión. Bueno, estamos facendo eles, pero non nos, As cousas chegaron ao extremo que non tiñan que haber chegado, pero bueno, agora estamos na situación que estamos, creo que todos temos que ser consecuentes a importancia que ten o Castro Lupario, a zona de influencia para Rois, é fundamental, é unha zona que ten que estar protegida sí ou sí, para mí non é aceptable que por aí pase esa liña, e, por tanto, eu rogolle, de verdade, cometeron os errores no pasado, vale, nos temos a centrar, poñer os máximos esforzos a conseguir que esa liña non pase por aí, nos plantexamos un plan que creemos desde o punto de vista da prudencia, que é a única vía que temos para intentar que por aí non pase. Pidolle que asignen a declaración. Esta non é a única vía, xa lle digo que non, é unha máis. Non é a única. Eu é a única que vexo. Bueno, pero claro, non é a única vía. É por eso precisamente, agora, é a máis abundante, pois sí, todo o que sea, intentar por varios concellos implicados. Pero por varios vías. Pero se os permisos veñen por unha entidade supramunicipal, como este caso pode ser superior, extraterrestre. Claro, non. Tú non a pasa, tú non lle vas a decir tipo agora a ver, agora vale que está feito. Claro, pero está regulado por lei, non cabe outro. Pero alguén fía, se non é o ayuntamiento competente, a Consellería de Industria, se a Consellería de Industria dá un paso, está firmado. Porque se non a Red Eléctrica non fai xa o levantamento. O patrimonio igual do patrimonio non o viron ali. Nin patrimonio de Red Eléctrica, nin Red Eléctrica é o patrimonio. Non se enteraron. O patrimonio non se deixa botar unha placa na tua casa, pero podes pasar unha línea de alta tensión por encima do casco. En eso está o Peixón logo onde estaba o Peixón. E ti xa non chegaches. O Peixón. No, que pasaba a línea. Ti enteraste polo ferial.
No, periódico non, pero que fixeches todo. Pero vamos a ver, non depende de nós o que facemos é tramitar unha queixa, como tramitamos, ante a administración, dicindo que miren, que por favor, que miren eso, que a cautela suficiente, e que a mesma pedir cita, ir ali, e falar, e ver que nós tamén temos a razón, que temos unha razón. Das o brazo partido a lógico que temos unha razón de moito peso con esa razón vamos a calquera sitio, e vamos a defender eso. Eso non é argumento, ese non é argumento ningún. Ese é un argumento... Eu creo que todos vimos a decir o mismo. Eu creo que, sobre todo... Aquí non se terá un litio. Veña, pois xa está. Nin se terá un litio. É aquí con Tarrión, é aquí con Tateo, é aquí con Sarroes, é aquí con Profesión, é aquí con Medio Ambiente, é aquí con E Valga e moitos máis. Claro, é que contan todos os logos onde están. Son extraterrestres, logo que son. Hombre, a máis unha línea, vai a línea. Bueno, No, o dito. esa non me dá ninguna palabra. Que sí, que todo, que estaba todo tan ben feito. Ah, que sí. No, en todo caso, deseo decir de Eslovenia que sí que estamos a favor da moción e estamos da mesma opinión de que temos aí, efectivamente, un patrimonio arqueolóxico que debe ser protegido, histórico tamén, se consideramos todo o conxunto arquitectónico, que a declaración de Vic é interesante independentemente de que pase a liña tal e que neste caso, se anda por riba, nos pode servir para evitar que esa liña de tensión pase por riba do ben e por riba das casas dos veciños que van ter que soportar ese impacto medioambiental e incluso para a súa saúde, porque hai certos estudios que din que soportar liñas de alta tensión cerca das vivendas pode ser incluso perxudicial para a saúde das persoas, pois lógicamente é un mecanismo interesante. Non sei realmente que xestións fixo a esas alturas o Concello ou non, eu creo que foi tarde, que estamos indo todos un pouco ás pensas dun inicio que foi unha reclamación veciñal, máis que nos enteráramos desde a institución, desde o Concello, de que ese problema estaba pasando aí, e en todo caso, sí que debemos... No, nós fixamos aquí un pleno. Non era para a liña por a parte... Nós íbamos a 3 de setembro, porque se suspendeu o pleno... Será a parte de arriba, que vai llegar abaixo, pero... Non, era o trazado completo. O trazado completo queríamos saber exactamente que estaba pasando. En todo caso, eso, que non houbo resposta desde o Concello antes de que se iniciaran as protestas veciñas. E en todo caso, considero que hai que darlle apoio e intentar que esa reclamación que vai adiante e que se consiga que non se vaya a liña de tensión. Eu quero facer unha última referencia ao feito de que no 2009 xa salira en prensa unha serie de bens, unha serie de castros que se que iban a encoar, entre eles estaba o Castro Lupario. É unha nota que se levou en prensa no 2009 que finalmente non se levou adiante da Consellería de Cultura, que tinha pensado facer eso, inclueu o Castro Lupario entre os bens a encoar para convertirlos en bens de interés cultural e ao final todo eso se olvidou. Entón, eu que non quero que isto volva a pasar, é dicir, que teñamos aquí vontade real e de peso de conseguir tanto a declaración de bens de interés cultural como seguir os procedimentos que temos desde un marxe estratégico xurídico para intentar evitar a toda costa que se liña pasar por un sitio de tanta importancia para o noso país. Eu estou dicindo que se vai no bo camiño, que todo é o todo que abunde é importante. A mí preocupame moito, señor alcalde, de verdad. A mí isto preocupame moito. Eu teño que insistir, por favor, síganos informando de todo o que van a facer. É máis que rebatido. Vale. Eso que busquen, que busquen ali en patrimonio, que busquen que hai papel. Iglesias. Hai papel. Xa está dito, home, veña, a ver. E aquí tamén os tiña que ver. A ver, veña. No, veña non. Por unanimidade logo, non? Todo o mundo fora. Está, veña. Un rosario de todo. Home. Bueno, pasamos entonces ao punto número 3. Feito por su parte. Que rogos e preguntas? Hai 3 preguntas do Partido Socialista, que é a Xunta de Seguridade Comarcal, para cando, como están os trámites desta convocatoria, e se está interesamento o goberno local da Cortisa. Bueno, pois, decirlle que sí, que está interesado, que nos temos delegado esa función. Nós non temos aquí Xunta de Seguridade local, pero sí comarcal,
que está delegado por isto en Padrón e que... Perdón, señor alcalde, só un inciso. Constanos que, en pesar de que o registramos, non chegou na documentación ao resto de grupos, porque, por exemplo, Begoña agora non ten o mismo está sin saber exactamente, sí, simplemente para que o único que quero que dille que na próxima convocatoria, si se meten por registro preguntas, pues se den para que todos teñamos documentación do que se vai tratar. E decir que a seguridade que defende das forzas de seguridade do Estado é que nós sempre pedimos que o cuartel de Padrón teña os efectivos suficientes, porque queremos que este aquí a carón da xente, que é un pouco máis rápido, como temos, por exemplo, os equipos de protección civil, cerca para que sean ágiles a vir aquí. E nos pedimos que ese cuartel este aí, e sempre se tratou de axudar desde os gobernos de aquí, sobre todo do PP, en ese aspecto, para que non se desmantelara ni moito menos. E nada máis, aí. Pois o censo de persoas maiores. Non so que é o censo de persoas maiores, temos censo de persoas maiores, lógicamente aquí temos de tanto telesistencia... Están facendo un, fixaron? Non, nos temos un censo de persoas maiores, claro. Sabemos as persoas, e despois hai que indagar se as persoas viven solas, porque a veces constan solas, a veces non viven solas. Entón, eso é unha labor. De todas formas, nos poñemos a súa disposición desde Asuntos Sociales, que tamén dirige aquí a concelleira Mercedes. Creo que é moi loable todos os medios que teñen acatado os Asuntos Sociales aquí neste Concello, e eu creo que é por algo, non é por desidia, senón que estamos encima para que a xente participe nas cousas, que poida ser atendido se ten un problema, unha operación para ir sabendo si podemos adiantarnos a súa, digamos, a súa operación ou que teña para estar, cando veña tramitar o máis rápido posible, e é o que se pide moitas veces. De todas formas, non temos o que queixas nin nada que se lle parezca, co cual, nos con isto, nos traballamos con iso, mandamos información, decimos de que dispón, que pode chamar aquí, calquer cousa que necesite, pode facelo aquí, porque é un interés privado, digamos, que poida revertir aquí no público, ese interés privado, e un dice, bueno, a mí pasa mal, vou operar mañán, vou ir ao Concello, ou vou a chamar, e vou a mandar a alguén ali, normalmente, porque as persoas non temos conocimiento que estén impedidas. Pode alguén un impedimento, o sea, en días, non? Casual, ou forzado por unha circunstancia de calquera, digo, unha operación como outra enfermedade calquera. E iso hai que avisarlo, lógicamente, eso depende dese ámbito privado, avisar, poñelo en conocimiento aquí, e aquí tomas as medidas oportunas para todo eso, que é o que nos estamos facendo. E despois constan solas 165, me parece. Pero, bueno, non é... E ninguna se queixa de nada? Que queixarse, non, aquí teñen abertas portas, queixarse, e a ver, se teñen, hai persoas que probablemente, ao ir a comprobar ou cando se mira, unha cousa é o empadronamiento, o censo, o certificado, e outra cousa é a convivencia, o sea, o estar ali. Hai xente que o mellor vas ali e son tres, que suele pasar, non? Que é como cando aquí din, quen pide, quen ten dificultad económica. Nós non temos ninguna persona en riesgo de exclusión social. Ninguna. Estáse tramitando. Unha. Pero non a temos. Entonces, a mí, hai alguén que vive debaixo, pois poden ter un queixer, certo, cousa que... Pois non temos conocimiento. Non o temos. Outra cousa é que nos vayamos por todas as casas a preguntar. Seguro que vou a unha casa e me dirá, pois eu teño falta de poñer, bueno, que sei. Eu creo que pertence ao ámbito privado. Ai, eu teño unha dificultad. Como a mí, pois, outro día. Me pararon e mira que tiña un problema aí e tal, sí, pois, puntualmente se axuda, hai que axudar, que hai mecanismos para eso. Entón, van ali, comproban as Asuntos Sociales de que todo o que está dicindo, pois, que é certo, que ten unha dificultad, fillo, bueno, que sea, e, bueno, hai que miralo, e, lógicamente, agilizar os trámites para axudar, porque a veces as cousas non é o que chegue hoxe, que chegue para a semana, hai dificultades. Dentro desas dificultades, hai que ir sorteando, como é certo, pagando a luz aquí de xente, que tuvo problemas, bueno, pois hai que axudouse, porque é o noso deber, pero manifestan ese problema. O sea, eso que teñen, que é normal manifestalo. Outra cosa que tuveremos aquí en riesgo de exclusión social, 20 personas. Contra, pois. Incluso teñen traballo para o tema do RISGA, o que está no RISGA, ten dereito, o sea, cando hai un tema de concurso, pode ter un traballo.
pero que ten que estar solicitado. O que non podemos é estar pagando unha cantidad de diñeiro porque veñen aquí e digan que eu teño dificultades, pero hai que demostrarlo tamén. E unha forma de demostrar tamén é solicitar eso, para que analicen todo eso, porque senón a quen lle damos? Non se pode dar a libre albedrío calquera ou que interés teño eu, non é así, ten que ter un soporte. Ese soporte é o que nos tratamos de ter para eso todo. E xa digo, depois o tema da limpeza das cunetas, pois nós aquí cando se fai a limpeza, ahora hai unhas pistas de que se van a facer, xa se vai incluída a limpeza de cunetas. A Dusis ten un problema, non é un problema de cunetas, é un problema de buraco dos aguas. Sí, son problemas a veces de veciños que tapan aquí de allano, cando chove medio vida, ou tapan a cuneta torticeramente, porque aquí ocorreu alguna vez, vamos ali, rompemos e volven a tapala. Ante eso non sempre pedimos colaboración ciudadana. Esa colaboración dice, oye, mira, pode ser, non hai que acusar, pero a veces que a agua entre directamente a unha casa, a veces hai que decir, oye, mira, isto está tapado, e a min isto extrañame que este trozo de hormigón que viñera para aquí. Non, digo, por arrastre. Algo ten que haber aí. E tratamos de eso, pero a veces rompemos, estamos aí rompendo un montón de cosas que non é fácil. Pero nos referimos, sobre todo, señor alcalde, ao feito de que sí que se desbrozan as cunetas, pero ese desbroce queda acumulado, chegan terras, acumulase máis. Sí que é verdad que noutros concellos dedícanse a, por zonas, limpar as cunetas cada certo tempo, a mellor cada 3-4 anos, que tocalle unha zona, pasan unha pala para quitar esa acumulación que se fai aí de restos, tanto sedimentos como restos do desbroce. Eses restos, independentemente dos problemas que usted tamén plantexa, é un problema grave que temos, porque ao final o que fan é atrancar as cunetas, que non discurra correctamente a auga que está inmada a carretera, que transcurra por encima da carretera. Nós o que estamos aquí pedindo é que un plan para limpar as cunetas de maneira progresiva. Non só cando se nos ocurre facer unha obra nesa zona e limpamos a cuneta. Non se actúa así. Nos o que actuamos é, nos desbordamos, lógicamente, hai que pensar que o noso concello, cando se fala de noutros concellos, hai que incidir, ver cales, porque unha pode ser a nivel de presupuesto, que pode ser máis elevado, e outra, sobre todo, a nivel de cantidad de kilómetros de pistas. É dicir, hai ayuntamientos ou concellos, vamos, que teñen moi pouca red viaria comparado con eles. Esa red viaria na que nos mantemos durante hasta me teñe dito a mí, é que non pasou a desbrozar, e dixenlle este ano, digo yo, home, sería julio, non exagero, máis ou menos. É unha persona conocida. Nin é, por un decido de corazón, non é, digamos, porque vai noutras listas electorais, non ten nada que ver, non digo non, pero vou falar. E dixen, como? Non, pero así comentaba, dixen, sí, que pasou? Como pasou? Si, en maio, San Isidro. Aí é verdad. El mismo, dixo, ten razón. Non, pero, porque se me ocorreu a mí porque é desa parroquia. Entón dixo, home, pasou, sí que pasou. No, el mismo, el foi por preguntar, non dixo por ninguna falando, como nós podemos comentar, cada un ten a súa idea, pero non pasa nada. E dime, non, pues ten razón, que lima. Claro, están limpiando, o que pasa é que esta maleza a maior velocidade, nós temos 2 tractores, porque un solo... Temos un. Non temos un, pero contratamos outro. Contratades outro. É un servicio externo. Non, claro, temos un, pero un solo non chega. Na época de pico. No pico, de maio en diante, un tractor solo, porque no momento que están solivas, en Oín hai maleza. Sin embargo, nas actas da Xunta de Goberno vemos que estamos desbrozando tamén con esta empresa en meses como setembro, outubro, novembro. Sí, pero ao mellor son outro tipo de, por exemplo, fais un mantenimiento que nunha zona na que despois ao mellor no verano non se fai, ou para facer unha andaina, por exemplo, se temos unha andaina. Jesús este ano, cada vez dice, porque estuvo o trator no taller. Bueno, tu trator no taller tamén, pero eu digo a nivel... Sí, estuvo no taller, pero, bueno, aparte disso, digo, que a veces hai, digo, vamos a facer un enduro, unha prueba de andaina, tamén se desbroza ese cacho, supoñendo que o noso doctor non pode. Pero, bueno, neste caso estuvo, non sei canto ainda, estuvo bastante. Si, viñan as pezas. Claro, bueno, esa é outra causa, vamos. Pero, bueno, o que se trata, lógicamente, é de que queden as cousas como é debido. Vale. Sí, bueno, pero eu incidolle outra vez, insisto, non é tanto un problema que tamén é asociado ao desbroce, que xa sei que se fan desbroces e que se limpan as cunetas, que se desbrozan as cunetas, pero eu estou falando de limpieza de sedimentos. Vamos a ver, a mí explique eso documentalmente sempre, non pasa nada. Isto non é un motivo de debate, é un motivo de contestación dunha pregunta. Xa sei o que é, nós facemos, pero non é un debate. A pregunta non é un debate, que lle quede claro. Vale.
así de claro, porque se non é un debate, isto non é un debate, é simplemente que nos contestamos, pero a réplica non está contemplada, nada máis, sí, poño a próxima vez, máis claro, xa está. Como que creo que sepas que está contemplado. Bueno, unha pregunta non, as preguntas nos contestamos, nada máis. Vale. Pero sí que podo replicar, pues claro. A unha pregunta? Sí. Home, podo replicar, pero non 3 veces. Me digo, pero que está unha vez, outra vez e outra vez. Pode replicar unha vez como que, pero nos pode replicar seguido. Pero agora estaba me dicindo que non podía. Bueno, veña, está claro. Queremos facer 3 robos tamén. Un é o ensanchamento da entrada de Tourisa, a entrada de Tourisa que nos chegou durante moito tempo de distintos vecinos, non podemos ter antes por distintas razóns, pero que ustedes xa teñen constancia deso, de que é moi estreita, bueno, eles protestan porque para acceder á aldea, pois moitas veces rascan os coches e tal, sei que hai unha voluntad por parte dos vecinos que teñen estes muros de que se poida retirar, de ceder terreno, entonces eu pídolles que o teñan en consideración para no menor tempo posible que o evalúen e, pois, se deciden sacar adiante, pois, o fagan. Porque creemos que sí, como se fixo en outras aldeas, o ensanchar os camiños para que accedan vehículos de emergencia, como queren facer en outras aldeas, pois isto tamén. Existe unha necesidade, queremos facer un robo porque as marquesinas do concello, moitas están en mal estado, outras xa non existen, outras hai de todo un pouco. Entonces, gustaríanos que fixeran un inventario como unha ferramenta das marquesinas, en realidad é un mobiliario público, pero bueno, das marquesinas neste caso, para saber o estado no que se encontra, como unha ferramenta para saber o estado real no que se encontran, cales son necesarias pois conservar, reparar, ou cales son necesarias sustituir. En este punto tamén quero facer referencia a unha que hai, que me comentou Patricia, na aldea de Leroña, que está en mal estado. Pero o robo vai no sentido de fagan un inventario das marquesinas e poñen un pouquiño de esforzo en saber o estado real que está, en reparalas, en conservarlas adecuadamente, en sustituílas se é necesario, se non existe outra. Algúnas que teñen de 30 e pico anos. E por última, é sobre o ponte de Codesido, tantas veces solicitada, que debe haber tamén máis de 30 anos que se leva solicitando, a mí incluso 40. Entonces, queremos facer un robo para que elaboren un proxecto de construcción dunha nova ponte para Codesido. Xa sabemos que son só 3 vecinos, 3 casas habitables, 9 veciños. Pero, bueno, creemos que a necesidade é importante, ano tras ano, esta é unha promesa longamente feita, e creo que o primeiro paso para poder cumprila é elaborar un proxecto. Tampouco é tan caro elaborar un proxecto. A partir de aí podremos ter un estudio técnico e financiero para tomar unha decisión ao respecto. Entón, eu fago un robo para que na menor tempo posible decidan facer a elaboración dun proxecto para a construcción dunha ponte para Codesido. Vale, moi ben. Bueno, pois, levantas así. Sí, non algún robo, non. Preguntas un tío. Bueno, venga. Vamos. A rogar.